A atención se teñen que circular por Vigo porque esta cidade conta xa cunha zona de baixas emisións na que non poden pasar os coches sen etiqueta medioambiente. Vigo non quere pisar o acelerador e cumprirá coa obriga de establecer zonas de baixas emisións moi a modo. En principio haberá 4 zonas con restricción de tráfico, pero ningunha vai incluir as grandes vías como estas. As limitacións empezarán a aplicarse a partir de 2026 para os coches máis contaminantes, pero xa explicaron dende o Concello que non haberá sancións, cando menos durante o primeiro ano, son unha campaña de información. Pareceme correcto. As cidades feitas hai centos de anos ou decenas de anos non están concebidas para un tráfico tan abundante como que hai agora. Me parece mal, porque únicamente pueden entrar los que tienen posibilidades reales de comprar un coche de emisión cero. Pues me parece unha boa iniciativa, como cidades como Madrid, así un pouco desatascar o centro. Se trata de que a xente ande, de que haya menos coches, ¿no? Entón, nos parece que pode ser empezar a andar en esa dirección, pero logo ten que haber unha vontade política e social de que necesitamos resolver un problema de saúde pública que é a mala calidade do aire en Vigo.